Grazas, presidente. Bo día, señores deputados, señoras deputadas. Bo día, señora conselleira, señor conselleiro. Hoxe imos a debatir o último trámite dunha lei importante, dunha lei que debería ser importante para Galiza e para as persoas que están sufrindo a exclusión e a pobreza social. Hoxe falaremos de xustiza e de injustiza social. Hoxe falaremos de inclusión e de exclusión, pero permítame dúas referencias previas. Unha primeira, porque hoxe efectivamente nesta Cámara hai moitas deputados e deputadas que levamos un berro de xustiza contra a injustiza cega diante dos delitos medioambientais. E tamén, permítame, outra reflexión previa antes de falar de inclusión e de exclusión, porque debo confesar que como deputada que levo os temas de benestar estou máis ben aterrada diante de declaracións de denominados ministros que entenden que cando se fala de inclusión e exclusión pódense poñer coiteliñas nas fronteiras e decir que simplemente son disuasorias ou que simplemente causan feridas superficiais. Realmente estamos nun mundo cada vez máis, vou non decir nocento, que intenta poñer fronteiras e poñer coiteliñas diante da pobreza e da exclusión, separando a miseria daqueles que vivimos un mundo cheo, e permítame decirlo, de miserables. Por iso, hoxe quería facer esa reflexión antes de xa entrar na materia que nos compete, que son as emendas parciais ao texto de inclusión social de Galiza. Pero no seu momento, na emenda a totalidade, falábamos dende o Bloque Nacionalista Galego que estamos diante dunha lei que chega tarde en un contexto moi diferente de como foi concebida na propia Lei de Servicios Sociais de Galiza, que facía referencia á necesaria modificación da risga actual. E cal é o contexto exactamente no que estamos? Un contexto onde un 41% das persoas que non teñen emprego non teñen neste momento ningunha prestación. Ese é o contexto no que estamos. Polo tanto, se miramos o perfil dos novos demandantes de risga, nos atopamos que un 70%, pensemos ben neste dato, dos demandantes de risga actuais son parados e paradas de longa duración. Ese é o contexto no que estamos. Pero fronte ao que nos afirma sempre o señor Feijóo, e tamén é certo que o Partido Popular, de que estes son uns orzamentos sociais, de que estamos mellor dos millores mundos posibles, fai uns días, o 20 de novembro, coñecíamos a enquisa de condicións de vida dos fogares do Estado español. Imos analizar Galiza porque os datos, e estes son datos contrastables durante os últimos anos, teñen que facernos reflexionar en que contexto estamos. As familias que teñen moitas dificultades para chegar a fin de mes, no 2011 era un 10,9% a poboación galega, no 2012 un 12%, no 2013 un 16,6%. Vostedes entenden o incremento que existe entre o 2011 e o 2012? Podemos falar de que seguimos nunha boa situación, como di o señor Feijóo, pero se vemos a taxa de risco de pobreza, que é iso do que imos a falar hoxe, a taxa de risco de pobreza, segundo os datos oficiais, incrementouse nun só ano do 15,7% o 16,8%, que isto traducido a persoas son 30.000 persoas máis nun só ano en Galiza que, según os datos oficiais, están en risco de pobreza. E iso é do que imos a falar hoxe, como combatimos a pobreza, porque estamos nun momento de empobrecemento xeralizado da poboación galega. O podemos ver non solamente nestes datos oficiais, nos datos que nos falan dun 20% de pobreza infantil, dos problemas nos comedores escolares, dos problemas nas familias, no cambio de perfil total e absoluto da pobreza nas persoas que non atopan traballo, nos parados de longa duración. E esa é
a realidade na que nos enfrentamos. Por iso, no seu momento, dixemos con contexto, no seu momento refírome ao momento de debate na emenda á totalidade, que o contexto no que se atopamos de debate desta lei mudou respecto a fai a 2008, cando se aprobou a Lei de Servicios Sociais de Galiza. En ese sentido, nos, dende o Bloque Nacionalista Galego, seguimos mantendo que unha lei que faga referencia á inclusión social debe basearse en 4 principios básicos: universalidade, normalización da situación das persoas, prevención e inclusión. Dai que presentáramos 62 emendas ao articulado desta lei, divididas en 4 bloques. Un primeiro bloque de emendas, que son a emenda número 1, a emenda número 2 e a emenda número 57, son emendas fundamentais, onde nos, dende o Bloque Nacionalista Galego, mostramos un modelo alternativo a este modelo de inclusión social de Galiza. Nos o baseamos nunha renda social en Galiza, onde efectivamente non trate a exclusión unha vez que xa esta se produciu, sino que sexa unha política preventiva, baseándose no principio de que as persoas deben ter unha renda social polo feito de residir en Galiza. Dai o que estaba comentando, que a emenda número 1 modifica xa o propio título da lei. Nos consideramos que non debe ser unha lei de inclusión social, porque en ese momento xa está sinalando a exclusión que se exerce sobre as persoas, sino que debe ser unha renda de garantía social de Galicia. Consideramos que as palabras... Perdón, señora Adán, continúe. Gracias, presidenta. Aquí va subindo o tono de voz, pero ainda así non o conseguías, como as clases a última hora da mañá. Bueno, pois o que estaba dicindo, o título desta lei nos presentamos unha modificación, unha emenda, justamente por a importancia que ten abordar o tema da exclusión dende a prevención, non solamente con un efecto paliativo, sino como un efecto de prevención. A segunda emenda o que fai é asumir ese título, esa renda de garantía social e desenvolver os principios básicos dos locales. Nos consideramos que se debe incorporar unha renda complementaria de ingresos e unha prestación complementaria de vivenda, porque efectivamente o problema dos parados de longa duración, os problemas das persoas que non atopan traballo, temos que engadir o problema das persoas que non poden pagar a súa vivenda, que están vendose desafiuzadas neste momento. Máis de 8.000 persoas que sufriron este problema nos últimos anos. Un segundo apartado das nosas emendas serían as emendas dende a 3 a 34. Son emendas que sobre ese texto que xa existe, que propón o Goberno, nos, dende o Bloque Nacionalista Galego, consideramos que se poden mellorar cuestións como, por exemplo, que quede moi claro e recollido no texto tal e como alertaba o propio dictamen do Consello Económico e Social, que a iniciativa social nunca pode suplir os servizos públicos, en todo caso ser complementaria, pero nunca sustitutoria, e moito menos intentar camuflar a iniciativa como iniciativa social o que poden ser empresas con ánimo de lucro. Dai a emenda número 5 que presentamos. Emendas como a emenda número 7, ou a emenda 22, a emenda 26, son emendas de modificación dos aspectos da risga que propón o Goberno para millorala, baixar a idade para ser beneficiario da mesma ou para millorar os trámites que recoñeza efectos económicos, por exemplo, dende o día seguinte da mesma data da súa solicitude. As emendas 35 a 39 e un terceiro apartado de emendas son modificacións a respecto de, podemos decir, a intervención no ámbito de menores. Evidentemente, cando falamos de pobreza, a infancia son, digamos, o elo máis débil na cadea da pobreza, e dende logo que unha lei de inclusión social debe detectar a pobreza infantil e poñer os mecanismos. Nos consideramos non solamente para integración, tal e como aparece no texto, senón en conversas co propios profesionais de a intervención social, debemos facelo dende a intervención socioeducativa. Sabemos que é un aspecto complexo e, de feito, non entendemos que o Goberno o Partido Popular e o Goberno neste aspecto non recolleran ningunha das suxestións que facemos dende o Bloque Nacionalista Galego co ánimo de mellorar justamente a intervención socioeducativa
educativa no ámbito de menores. De feito, por exemplo, na emenda 39 recollemos a necesidade de que a intervención socioeducativa e a súa avaliación sexan incluídas nos informes educativos que se realizan todo o longo do proceso socioeducativo e que sirvan para fundamentar posibles modificacións nas propias prestacións. Si, de feito, foi despois aceptada no trámite de ponencia a emenda número 40, o cal agradecemos fundamentalmente porque foi unha emenda proposta desde os profesionais que traballan nos servicios sociais e na intervención socioeducativa, na cal se recolle que as persoas técnicas e técnicos de inclusión tamén sexan referentes á hora de asinar o convenio sociolaboral de inclusión. Entendemos que millora o texto, xa que esa proposta de convenio de inclusión sociolaboral non somente se pode facer dende os profesionais especializados na integración laboral, sino tamén dende as persoas que traballan desde fai anos no ámbito da inclusión. Ese último apartado de emendas serían as referidas ao plan de inclusión e á rede de equipos de inclusión, aspecto fundamental a desenvolver nesta lei. Nos debo confesar que quedamos pouco sorprendidas cando escoitamos a conselleira na súa última comparecencia nesta Cámara no pleno anterior falar dunha carteira de servicios de inclusión, porque estamos tramitando esta lei na cal se fai referencia aos equipos de inclusión, á rede de inclusión e tamén ao plan de inclusión, e non existe ningunha referencia a esa carteira de inclusión. Permítame, señora conselleira, que lle diga que eso semella, visto dende a óptica de estar traballando nesta lei durante meses, como unha improvisación pola parte do seu departamento ou non incluílo nesta lei. Digo yo, sinceramente, como así o entendemos. De feito, soamente 2 apuntamentos. Vostedes, dende o ano 2009, eliminaron os equipos de inclusión das cidades e o equipo de inclusión do Consorcio das Mariñas e mantiveron 19 equipos de inclusións comarcais. Nos consideramos que esta lei debería recoller, como así se propón nas emendas do Bloque Nacionalista Galego, o mantemento deses equipos de inclusión, a mellora deses equipos de inclusión que en este momento penden dun fío, porque o propio Consorcio de Servicios de Igualdade non ten claro que vai a seguir mantendo as oficinas que en colaboración cos concellos traballan estes equipos de inclusión. Bueno, a conselleira afirma que se manterán. Nos queremos que isto se recolla en texto de lei e que estes equipos de inclusión teñan garantida a súa pervivencia, porque son absolutamente fundamentais, porque son traballadores e traballadoras técnicos e técnicas que levan anos no ámbito da inclusión, que levan traballando dende a prevención, dende o ámbito socioeducativo e tamén dende o ámbito de buscar saídas laborais ou saídas de inclusión e situacións de exclusión social moi difíciles. Por iso, todo este abano de emendas que presentamos, das cales efectivamente, o Goberno rexeita incluso. Vou a poñer exemplos para que se entenda, non? Que o Plan Galego de Inclusión Social será obxecto de debate no Parlamento de Galicia e deberá ir acompañado da correspondente memoria económica. Eu entendo que un plan de inclusión que verdadeiramente quera dar respostas á situación na que estamos debe ser debatido neste Parlamento, debemos efectivamente coñecelo e non chegar como outros plans na último momento do seu periplo antes de ser aprobados, e que efectivamente un plan de inclusión debe ter unha memoria económica, porque aínda tendo unha memoria económica pode pasar de como o anterior Plan Vicente, que veu reducido para o Plan de Acción Citano un 84%, que veu reducido ou recortado os orzamentos para o programa de acollida de persoas sen fogar nun 43%, ou que veu, por exemplo, como os concellos con menos de 20.000 habitantes se que desentenderse dos seus servizos sociais, ou incluso como veu reducidos os plans contra a loita para a pobreza nun 32%. Por iso seguimos mantendo estas enmendas a respecto do plan de inclusión e a rede de equipas de inclusión que existe neste momento en Galiza a través do consorcio. Xa para ir resumindo, o Bloque Nacionalista Galego presenta estas enmendas, como decía, con 4 obxectivos básicos. Primeiro, enmendas baseadas en un cambio de modelo. Ese debería ser o verdadeiro obxectivo desta lei. Fronte aos datos de pobreza, frente ao cambio de perfil, a situación na que estamos, debería ser
unha lei que efectivamente asumira unha renda social para as persoas en Galiza. Non o fai, polo tanto, aínda así, mantivemos toda unha serie de emendas para mellorar o texto existente, tanto no seu ámbito de tramitación, para dar máis cobertura ás persoas que o solicitan, como para unha mellor intervención no ámbito de menores, como, por último, para mellorar o plan de inclusión social e, sobre todo, garantir que os equipos de inclusión neste momento, ferramenta absolutamente necesaria para o traballo comarcal nos diferentes ámbitos do país, se sigan mantendo e incluso se podan mellorar. Remate, señora Adán, por favor. Remato. Por iso nos mantemos estas enmendas, consideramos que son necesarias para que a Lei de Inclusión Social sexa realmente unha ferramenta útil diante dunha situación de exclusión e de pobreza alarmante, preocupante e que non se borra con titulares do señor Feijóo. Nada máis e moitas grazas.